O panorama das adopcións en España xa non é o que era. Hai 20 anos as internacionais lideraban os datos, onde miles de meniños chegaban principalmente de Asia e de Europa do Oeste buscando un novo fogar. Pero estas cifras non son, nin por asomo, a realidade actual. O 2004 foi o ano de máximos históricos para este tipo de adopcións, con 5.541. O 2024, pola contra, o último ano do que se ten rexistros oficiais foi a cifra máis baixa, de 188. Pero a que se debe o cambio? Pois a que xa non hai tantos menores en situación de adopción. A pandemia conxelou os procesos durante anos, pero o factor clave foi o peche de Rusia e China, os dous países que sostiñan o sistema. Para facernos unha idea, no 2004, en pleno boom, de ali viñan máis do 70% das adopcións en España. Hoxe, as súas novas políticas reduciron esas cifras ao mínimo. A diferenza do que pasou fora, a adopción nacional non sufriu eses cambios tan bruscos. De feito, hoxe en España xa se adoptan máis nenos dentro do país que no estranxeiro. Con todo, a adopción é a última vía. O sistema prioriza que o menor non sexa separado da súa familia biolóxica, e se iso non é posible, aposta polo acollemento familiar, todo co obxectivo de darlle a maior estabilidade posible ao neno. Un paso que Galicia acaba de reforzar por lei. A partir de agora, as familias de acollida terán prioridade absoluta para adoptar eses nenos que xa forman parte do seu día a día, para tratar de darlle aos rapaces a maior estabilidade posible. Saben que cambio máis importante darlle prioridade a esas familias de acollida, porque a verdade, Bernardo, é que os trámites para adoptar un cativo son moi farragosos. Cales son exactamente agora mesmo en Galicia? Sí, séguese un proceso serio e rigoroso, atendan, centrado sempre no interese do menor. Para inicialo, hai varios requisitos legais a cumprir. Ter polo menos 25 anos, unha diferenza mínima de 14 anos coa persoa que vas a adoptar, ser idóneo tras unha valoración psicolóxica e social e residir en Galicia ou ter un vínculo estable coa nosa comunidade. O proceso ten varias fases: pedir información, presentar a solicitude, pasar a valoración, inscribirse no rexistro de adopcións, esperar a que che asignen un menor e, finalmente, obter a sentenza xudicial que formaliza esa adopción. O tempo de espera varía. Para nenos pequenos, adoita ser de 5 a 9 anos, se se trata de máis maiores ou con necesidades especiais, pode ser un prazo máis curto. Falamos dun compromiso grande, dar unha familia, garantindo seguridade e amor, e que trouxo a felicidade a rapaces como Sergio. No termómetro, que todo nos gusta saber, queremos coñecer a súa historia, Óscar. Pois Bernardo, a súa historia de feito comezou cunha imaxe moi semellante a esta, porque esta imaxe, Sergio, cantos anos terías? Pois eu tería como a 3 ou 4 anos, creo eu. 3 ou 4 anos, claro, ti chegabas desde Rusia. Eu cheguei desde Rusia, sí, desde Ulan Ude. Desde Rusia con amor, e chegas aquí a Galicia, coñeces a túa nai, non? Porque é a túa nai. É a miña nai, non teño dúdas. A miña nai, sí. Non tes dúbidas, para ti como foi esa experiencia, non? Durante todos estes anos como adoptado. Pois a ver, para empezar, quizás, con esa idade, eu non teño moito recordo, pero despois non hai momento non que eu non me recorde sendo un neno feliz. Un neno moi feliz, estando aquí en Galicia. Sí que é certo que, como non recordo a miña vida anterior, pois non teño como comparalo. Entón, eu só podo decir que estou moi agradecido ca miña nai, teño a sorte de haber crecido nun lugar tan bonito, rodeado de xente moi especial, de facer un montón de amigos, de disfrutar da natureza, de todo. Eu teño que... De feito, non sintes nostalgia por esa vida pasada, non? Porque moita xente, moitas veces preguntas ellos adoptados, quererías coñecer os teus pais biolóxicos? Non, no meu caso non. A miña nai sempre foi moi transparente conmigo, díxome sempre de onde viña eu, entón nunca sentín a curiosidade. Eu estou convencido que a miña nai é a miña nai e non teño a necesidade nin a curiosidade de coñecer nin familia biolóxica nin nada, non... Moitas veces a xente tamén se pregunta, non? Pois, está ben a adopción, vai ser feliz o neno? Ti recomendas esta experiencia para todos os pais que se estén preguntando agora isto? Sí, eu recomendo. Creo que é unha forma moi válida de formar unha familia. Entón, a xente se quere formar unha familia, ten as ganas,
o tempo, eu animo a xente a que se lance a adoptar a un rapaz, unha rapariga. Sí, eu penso que sí. Que bonito, Sergio. Pois aquí temos un caso moi especial, o de Sergio, que xa vedes aquí como está de ben, pero é que, amigos, comezou tan bonito, cunha imaxe tan bonita, como este que temos aquí, con 3 ou 4 aniños.